Samos, outro topónimo, estamos tamén ante outro nome opaco, porque as atestacións antigas axudan un pouco a esclarecer a orixe desta palabra. Por documentos antigos sabemos que a forma primitiva deste nome foi Sámanos. Así é como figura nun documento latino do ano 785. Algo máis adiante, 200 anos despois, 1087, aparece xa unha forma máis romanceada, Sámaos, nun documento que recolle López Ferreiro. E formas máis próximas á moderna aparecen en documentos galegos medievais como Sámoos, con dous os, en 1284 e finalmente Samos en 1291, coa forma actual. Pero ningunha desas formas permite relacionar o tal Sámanos con ningunha palabra latina, nin xermánica, nin árabe coñecida, o que fai sospeitar que se trata dunha palabra prerromana cuxo sentido descoñecemos. Abelardo Moralejo fixo un estudo sobre ela no ano 1973 e nese estudo relaciona o noso Sámanos con outro Sámano que hai en Santander, cerca de Castro Urdiales, e co nome dunha vila e concello que hai en Álava, Samaniego, fundada, sen dúbida, por un samaniego, e sexa por un oriundo dese Sámano próximo a Castro Urdiales. Ora, que significa Sámanos? Moralejo supón que é un nome étnico como o de Guigurros, que sobrevive na actual Val de Orras, ou o de Parisios, que sobrevive no actual París. O malo é que sobre esta poboación de Sámanos non hai ninguna noticia en textos clásicos. Hai outras hipóteses que tratan de explicar a palabra como un xermanismo, pero son especulacións pouco creíbles.